Os virus informáticos entendidos como aqueles programas, aquel software que tiña como misión principal deixar inoperativo o noso equipo, eu penso que están a desaparecer, mentres que sí que proliferan combinacións de técnicas de enxeñería social con software malicioso que teñen finalidades completamente diferentes. Non? Eu destacaría, por un lado, aqueles que o que buscan é, por exemplo, apropiarse, roubarnos a información do noso ordenador. Realmente o que fan é encriptar o contido do noso disco duro e logo solicítannos unha recompensa económica, un rescate, a cambio dunha contraseña que permita descifrar ese contenido e volver a ter esa información. Un caso moi recente que saliu nos medios de comunicación é o WannaCry, non? Que fíxose moi famoso. E, por outro lado, destacaría tamén aquel software que se instala de maneira, non sei, como silenciosa no noso ordenador. Non nos enteramos, pasa completamente desapercibido. Entón, o atacante o que fai é contaminar moitos ordenadores, moitísimos ordenadores, estamos falando a veces destas redes de ordenadores que chamanse botnets, non? Son como ordenadores zombies, e cando el decide, nun momento determinado, de maneira sincronizada, todos esos ordenadores realizan unha acción. Pode ser tan sinxelo como conectarse con un servidor no mesmo momento, co cal ese servidor deixa de estar operativo porque non pode atender tantas chamadas simultáneas, non? O que se denomina un ataque de denegación de servizo. Como podemos previr este tipo, tantos os virus ou este tipo de software que comentábamos? Pois ben, o fundamental é ter instalado un antivirus, lóxicamente, pero eu diría que ainda máis importante é ter convenientemente actualizado o noso sistema operativo, es dicir, os responsables de mantemento dos sistemas operativos lanzan de maneira periódica actualizacións de software que parchean determinadas vulnerabilidades que van aparecendo. Non? Entón, é fundamental ter o sistema operativo actualizado. De feito, no caso do WannaCry, aquelas persoas que tiñan o sistema operativo actualizado non sufriron ningún dano. E, por suposto, todo o que está relacionado coas técnicas de enxeñería social, de novo, aplicar o sentido común. É dicir, non premeren enlaces, ligazóns que parecen un pouco sospeitosas, non abrir adxuntos de correos cuxa procedencia descoñecemos. De novo, non, por exemplo, algo moi importante, non difundir información como os nosos logins e passwords e contrasinais por correo electrónico. Normalmente ninguna entidade non lo vai pedir, non? O sentido común.